Hoxe encontrámonos con Chan. Esta semana celebramos o 8M e estamos a realizar unha serie de entrevistas. A nosa campaña chamase As mans que sosteñen o mundo e queríamos preguntarche cales foron as mans femininas que sosteñen ou sostiveron o teu mundo cando eras pequeno. Home, eu tiven a sorte de ter unhas 4 mans, non? Que foron as da miña abuela, as da miña nai, evidentemente, por cercanía, que son aí as que fixeron a rede de educación, de dar alimento, de dar amor e de dar as posibilidades para chegar aquí a donde estamos ahora, poder traballar, poder estudiar, poder relacionarme ca xente, en gran parte gracias a elas, evidentemente. Tes algún referente femenino que penses que sostivo o papel das mulleres no mundo? Home, eu creo que existen moitos, non? Eu vou tirar polo deporte. Eu creo que hai moitas referentes en moitas épocas. Por exemplo, vai facer 100 anos que Lili Álvarez e Margot Moles que fixeron aí a revolución no mundo do deporte nunha época no que a muller non podía facer deporte. Vamos poñer o exemplo aí das campeonas do mundo de fútbol, eu que son futbolero. Hai moitas referentes, gracias a Dios, cada vez máis visibles, gracias ás redes, gracias a que, bueno, aínda que agora é un mal momento, parece que tamén as voces femeninas cada vez sonan máis, e por sorte en cada ámbito haberá milleiras de referentes. Hola, Saboa, seguimos